A Praza da Ferraría encheuse de alegría e sorrisos para celebrar os 50 anos de historia da Asociación Xoán 23, unha entidade que leva medio século de intenso traballo con persoas con discapacidade. Es un baile, es el aniversario de Juan 23, porque hacemos 50 aniversario. Sí, hoy estamos 50 aniversario Asociación Juan 23, pasamos genial, fenomenal. Dende esta asociación celebrarán este aniversario con diversos actos ao longo deste ano. Y a lo largo del año vamos a hacer varios actos y varias actuaciones para conmemorar este evento y este es uno de ellos, ¿vale? Es como el pistoletazo de salida. Quisimos hacer algo en conmemoración de nuestras personas, que lo que más les gusta es el baile y la música. O obxectivo de iniciativas como as de hoxe, que está claro, visibilizar a discapacidade. Visualizar la discapacidad, visualizar la labor que hace la entidad, que ha hecho a lo largo de estos 50 años y el disfrute también de las personas con discapacidad. Dende o Concello tamén lembraron que leva moitos anos traballando e aprendendo moito desta asociación Xoán 23 e que neste ano, como non podía ser de outro xeito, tamén estarán ao seu carón mes a mes. Celebrando que unha entidade cumple 50 anos dun traballo ademais serio, riguroso, cos obxectivos sempre moi claros, que non solamente vai na integración, sino na mellora da calidade de vida das persoas con discapacidade. E entón, bueno, a verdade é que hoxe é un día feliz para Pontevedra. Para este flash mob realizado pola asociación tamén contaron coa colaboración do Colexio de Campolongo, do SEC, do Instituto Sánchez Cantón, do Teucro e do Ximnasio Serviocio de Campolongo. Os voluntarios amosáronse encantados de poder colaborar con esta iniciativa. Pois nada, axudaría que os nenos se integraran co resto dos componentes do Xoán 23, bueno, pasalo ben sobre todo, que os nenos disfrutaran e que coñeceran a estas persoas que son realmente maravillosas, son increíbles, ver o empeño que lle puxeron para que todo isto saliera genial, como saliu, as ganas e a alegría que puxeron, é totalmente increíble. Un flash mob que, por certo, saiu moi ben. Os participantes e usuarios da Asociación Xoán 23 estaban moi contentos co resultado final. Genial todo. Tuvimos que asellar mucho, bastante, porque saca todo genial. El baile, genial. ¿Y cómo lo pasasteis? ¿Mucho ensayo? ¿Tuvisteis que ensayar muchas veces? Sí, muchas veces, muchísimas. Fue bien, pero mi ma ando tan rápido para ensayar que bueno, la canción esa de Chayanne, la de Mi Madre Tierra, estuvo bien. ¿Y cómo salió el baile? Bien. Salió moi ben? Sí. Unha mañá diferente e divertida a que pudemos compartir hoxe cos membros e familiares desta asociación. Parabéns por estes 50 anos e a seguir festexando moitos máis coa mesma enerxía e bo facer.